Ola rapaces e rapazas de quinto primaria, que tal estades? Agardo que todo ben. Hoxe imos falar de Ciencias Sociais. Como xa sabedes, tiñamos pendiente de rematar o traballo da unidade 4 de Ciencias Sociais. Como xa falamos na clase, para este traballo tiñamos que crear un partido político. Pero para non facer un partido político clásico dos que temos en España ou en Galicia, queríamos facer un partido político que representara a calquera cidade do globo. Polo tanto, cada un de vos pode escoller a cidade que máis se guste. Tamén falamos na clase de facer este traballo en grupos para despois poder facer o programa de radio. Pero, por desgracia, como xa podes comprobar, debido á cuarentena que nos toca vivir, non podemos facer un grupo, polo tanto, tenemos que facelo de maneira individual. Pero antes, para que entendedes mellor en que consiste o traballo, imos a facer un pequeno repaso sobre a organización política e territorial do noso país. Para elo, entramos no globo e nos diriximos ao Castelo de Montirón. Na terra dos lexendarios arqueiros con Diego á cabeza, entraremos os contidos da unidade 4. Co tempo, a poboación do lugar vai cambiando. Estes cambios da poboación dependen da súa natalidade e da súa mortalidade, e tamén dos seus emigrantes e dos seus inmigrantes. Os emigrantes son as persoas que se van e os inmigrantes son os que veñen. A natalidade é o número de persoas que nacen nun lugar en un tempo determinados, mentres que a mortalidade é o número de persoas que falecen nun lugar en un tempo determinados. Para saber cal é o crecemento dunha poboación, temos que calcular a diferencia entre os nacementos e os falecementos. Así, coñeceríamos o que en Ciencias Sociais denomínase como crecemento natural. E o resultado é moi sinxelo. Se hai máis nacementos, o crecemento natural é positivo. Pola contra, se hai máis falecementos que nacementos, falaríamos dun crecemento negativo. Porque, lóxicamente, se morre máis xente da que nace, unha poboación non crece. Como acabamos de dicir, a inmigración é a saída de persoas do lugar para ir vivir a outro, e a inmigración é a chegada de persoas ao lugar para vivir nel. Polo tanto, tendo en conta todos estes datos, falaríamos do crecemento real dunha poboación. Para elo, temos que sumar ao crecemento natural os inmigrantes que chegaron e restar os emigrantes que marcharon. O crecemento real pode ser positivo ou negativo, dependendo de que creza ou diminúa a poboación. As migracións forman parte da nosa historia. Hoxe en día en España vimos alrededor de 47 millóns de persoas. Non obstante, a poboación española non se distribúe de xeito uniforme polo territorio. A maior parte da poboación vive en Madrid, que é a capital de España, nas zonas costeiras e nos dous arquipélagos. As dúas submesetas e as zonas de montaña son as máis despoboadas da nosa península. Na actualidade, España é un país que recibe inmigrantes, pero non fai tanto tempo nós éramos os que emigramos. Ata o ano 1975, España era un país de emigrantes, tanto dentro do seu territorio como cara ao exterior. Esta migración interior recibiu o nome de éxodo rural, xa que tivo lugar entre rexións agrícolas e as grandes cidades industrializadas de Madrid, Cataluña e o País Vasco. A emigración cara ao exterior dirixiuse primeiro cara a América e máis tarde a Europa Occidental, a países como Francia ou Alemania. A Constitución española é a lei xeral que nos indica cales son os nosos dereitos e os nosos deberes como cidadáns. É algo moi importante que teñas en conta, pois todos temos dereitos, pero tamén temos unha serie de obrigas que cumprir. A nosa actual Constitución foi aprobada o 6 de decembro de 1978, por votación de todos os españois maiores de 18 anos. Nela defínese o noso país como un Estado democrático, cuxa soberanía reside no pobo e que está organizado políticamente como unha monarquía parlamentaria. É dicir, temos representación parlamentaria a través dos políticos que escollemos cando imos a votar nas eleccións, e tamén temos o xefe do Estado que é o rei. Ademais, o noso Estado divídese nunha serie de institucións que se encargan do goberno: o xefe do Estado, o Goberno Central, as Cortes Xerais e os Tribunais de Xustiza. Agora, ímolas ver cun pouco máis de detemento. O rei ou monarca é o xefe do Estado. Entre as súas obrigas está representar a España noutros países, ademais de ser o líder das Forzas Armadas. Tedes que ter en conta que a figura do rei variou moito cos anos, pois na antigüedade o seu mando era moito maior. O goberno é a institución que se encarga de dirixir o Estado e constitúe o que chamamos poder executivo. A súa misión é facer que se executen as leis, defender o Estado e xestionar asuntos públicos como a educación, a sanidade ou as relacións con outros países. O goberno no noso país está formado polo presidente e varios ministros e ministras. Como xa sabedes, os cidadáns votamos nas diferentes eleccións. Temos as eleccións xerais para escoller o presidente do goberno de España, as autonómicas para escoller os presidentes autonómicos e as eleccións locais para escoller aos nosos alcaldes e alcaldesas. Despois das eleccións, unha vez votado polo pobo, o representante do partido político con máis votos é elixido polo Congreso dos Deputados e nomeado polo rei. A súa función é a de dirixir e coordinar o goberno. Por outra parte, teríamos os ministros e ministras, que son propostos polo presidente e teñen que ser nomeados polo rei. Ocúpanse de colaborar co presidente en distintas áreas como a cultura, a economía ou a educación. Cando falamos de nomeados polo rei, seguro que unha imaxe que vichedes centos de veces nas noticias, cando os novos ministros e ministras xuran o seu cargo diante do rei e da Constitución.
O Congreso dos Deputados do noso país está en Madrid, e alí reúnense todos os deputados e deputadas para tratar os temas máis importantes e relevantes do Estado. Tamén son moi importantes as Cortes Xerais, pois son as institucións que se encargan de elaborar e aprobar as leis, e de controlar o goberno. Ostentan, polo tanto, o poder legislativo. Están formadas por dúas cámaras, o Congreso dos Deputados e o Senado. Por último, e non menos importante, teríamos os tribunais de xustiza, que son a institución que asume o poder xudicial. Encárganse de facer cumprir as leis e de xulgar, e poden impoñer sancións ou castigos a quen as incumpran. Están constituídos por xuíces e magistrados independentes. Os tribunais de xusticia principais en España son o Tribunal Supremo e o Tribunal Constitucional. E agora imos a responder a que iso dos poderes do Estado. Como todos estes datos son un pouco complexos de entender, imos a explicar cos personaxes de Avións de Papel. Imaginade que na clase facemos unhas seleccións entre todas as personaxes para escoller aos nosos representantes. Lóxicamente, estes representantes serán dos tres poderes do Estado, o poder legislativo, o executivo e o xudicial. Cada un deles ten unha función diferente. Na clase colleríamos unha urna e cada un de vos escollería o seu candidato. Unha vez feita a votación, a personaxe con máis votos é Mendi. É dicir, a clase ou o pobo decidiu que o elixido para esa labor de presidente sería David. Despois disto, o rei, que é o xefe do Estado, e no noso caso diremos que Popovich, acepta e nomea a Mendi como presidente do goberno. A súa vez, Mendi, como novo presidente, propón un grupo de persoas que o axudarán a desenvolver a súa labor, o que se coñece como ministros e ministras. Todos son votados polo pobo e tamén nomeados polo rei. Polo tanto, o presidente e os ministros e ministras son o poder executivo. Despois disto, teríamos o poder legislativo, que se divide en dous. Por un lado, teríamos o Congreso de Deputados, que é onde se reúnen todos os deputados e deputadas, tanto do goberno como dos partidos da oposición. É dicir, Mendi e os seus ministros e o resto de personaxes que tiveron menos votos. Todos eles reúnense no Congreso de Deputados, que ten un presidente para moderar as súas intervencións. Neste caso, poñeremos neste cargo as Nubel. Recordade que no Congreso de Deputados apróbanse as diferentes leis e faz un control do traballo do goberno. Por outra banda, teríamos o Senado, que se encarga de revisar e aprobar as leis que se votaron no Congreso. E tamén ten un presidente ou presidenta. Neste caso, poñeremos a Pepa. Se xuntamos as dúas cámaras, é dicir, o Congreso dos Deputados e o Senado, teríamos o que se coñece como Cortes Xerais. E por último, temos o Poder Xudicial, formado por xuíces e xuízas que teñen independencia e liberdade para xulgar e facer cumprir as leis. Os dos tribunais máis importantes son o Tribunal Supremo, que xulga os delitos sobre todo dos políticos de máis prestixio, e o Tribunal Constitucional, que xulga os delitos que se poden cometer contra a Constitución española. Na nosa clase, o Poder Xudicial estaría representado por Rubio Rubens e Penin. E agora imos falar do traballo que tedes que facer. O primeiro de todo é escoller unha rexión do globo para representar. Podedes escoller a que queirades. A segunda parte é a creación do vosso propio partido político. O terceiro punto é a elaboración dun lema e dun cartel. E por último, a presentación da vosa candidatura que faremos a volta no programa de radio. Como nos de aquí, para non entrar na creación de máis partidos políticos tradicionais, todos tedes que crear o voso propio partido para representar a unha das cidades do globo. Cidade de Sil, Castelo Montirón, Cidade Submarinadeo, a que vos queirades. Podes inventar o nome do partido e facer un diseño ou acrónimos que o representen. Logo, dividiremos o traballo en tres propostas, que serán as que tedes que expoñer na radio. O primeiro punto será a organización política. Tedes que escoller un compañero ou compañeira, tamén podes escoller se queredes unha personaxe de Avións de Papel, para representar cada un dos poderes do Estado e indicar as razóns pola cal o escollichedes. O segundo punto ten que ver coa distribución da poboación. Tedes que falar de 5 puntos para mellorar a vida dos cidadáns da cidade que vos escollades. E por último, as políticas sociais. Imaginemos que nos últimos anos os trolls dos bosques salvaxes emigraron ao resto das cidades do globo, algo que podemos chamar éxodo rural. Que medidas tomarías? Para a elaboración do cartel, imos facer o seguinte. Primeiro de todo, escolle unha das cidades do globo. Como xa dixemos antes, podes escoller a que ti queiras. A segunda cosa que tedes que facer é inventar o nome do partido e facer un diseño acrónimo que o represente nun folio. Se vos fixades, eu simplemente collín un debuxo e escollín as iniciais T, S ou G, que ven a ser algo así como todos somos o globo. A seguinte parte, a organización política, tedes que escoller un compañero ou compañeira, tamén vale unha personaxe, para representar o poder legislativo, o poder executivo e o poder xudicial. Entón, tedes que escoller a un compañeiro, compañeira ou personaxe para ser o presidente do Congreso dos Deputados e outro compañeiro, compañeira ou personaxe para ser a presidenta ou presidente do Senado. Tedes que formar o voso poder executivo, é dicir, o presidente ou presidente do goberno, que en teoría seríades cada un de vos porque vos presentades as eleccións, e alo menos 2 ou 3 compañeros ou compañeiras ou personaxes que vos axudarán a levar a cabo todas as vosas propostas, o que se coñece como ministros e ministras. Tamén teredes que escoller o voso poder xudicial, é dicir,
quen é o Tribunal Supremo e quen é o Tribunal Constitucional. Unha vez máis, podes escoller a calquera compañeiro ou compañeira da clase ou a unha personaxe de Avións de Papel. En relación á distribución da poboación, tedes que falar de 5 puntos para mellorar a vida dos cidadáns da cidade que vos escollades. Por exemplo, baixar o precio dos mocos de trolls para as pistolas de auga, baixar o precio do transporte de trens entre as cidades, mellorar as avionetas da base secreta, etc. Tedes que escoller o que vos queirades. Eso sí, tedes que explicar por que queredes facer eses cambios e como os faríades. E para rematar, políticas sociais. Imaginemos que nos últimos anos os trolls dos bosques salvaxes emigraron ao resto de cidades do globo, a lo que podemos chamar éxodo troll. Entón a pregunta é, que faríades vos para solucionar este problema? Ten que ver coa distribución da poboación dentro do globo. E non valería solucionalo cunha caza de trolls. Lembrade que se tedes algún tipo de dúbida sobre as localizacións ou as personaxes, podes entrar no globo. Dentro da base secreta, tedes todos os materiais necesarios. Se entrades na biblioteca, Azu estará encantada de prestarvos calquera libro. En concreto, en conceptos fundamentais e orixen dos Avións de Papel, do Tenente Snubel, atoparedes toda a información sobre as diferentes personaxes de Avións de Papel, tamén das súas naves e de algunhas das localizacións. Tamén atoparedes o voso libro de personaxes e o voso libro de avionetas, ademais do bestiario que fixechedes na primeira avaliación. E ata aquí o vídeo de hoxe. Agardo que vos servira para poder axudarvos a facer mellor o traballo. Como sempre, calquera pregunta, dúbida ou xestión, por favor, non dubides en preguntarnos tanto a David como a min. Adeus!